É tempada de raia e trae unha receita tradicional como poucas. Aquí estou limpando o peixe para a nosa caldeirada. Arrincolle a pel como podo, non pensei que fose tan complicado. Agora entendo a cara de incredulidade da peixeira cando lle dixen que me a vendera sen pelar. Se ides pelar vos a vosa raia, lembrade poñer luvas, ou quedarán vos os dedos como papel de lixa de gran gordo. Agora que temos lista a raia e todos os ingredientes, imos comezar a cociñar. Botámoslle un pouco de sal gordo ao peixe no que preparamos todo. Mondamos as balocas e partímolas pola metade, ou en cuartos se son moi grandes. Pelamos tamén a cebola e preparamos 2 cachos de unto do tamaño da punta dun dedo. Esmagamos 3 dentes de allo con que queden escachados, pero que conserven a pela. Prendemos a cociña e pomos a quecer unha pota de auga. Cando ferva, botamos a cebola mondada enteira, 2 follas de loureiro, as patacas partidas, un chorro de aceite, unha miga de sal e un anaco de unto. Pomoslle o tello á pota e deixamos cocer un cuarto de hora. Pasado este tempo, comezamos a preparar a allada botando aceite nunha tixola con pouco lume. Picamos unha baloca para ver se se desfán e engadimos o peixe a cocer uns 5 minutos máis. Na panela botamos o outro anaco de unto e os dentes de allo estrullados. No que van torrando, a nosa raia estará cocida e apagamos a pota. Retiramos os allos e o que queda do unto e apagamos o aceite para que non se queime. Cando este temperado, engadimos o pemento doce e remexemos. Para rematar a allada, engadimos unha cullerada de vinagre de viño do Ribeiro e mesturamos. E xa podemos comer a nosa caldeirada. Lembrade que a raia en xaneiro sabe a carneiro, pero en febreiro está boa tamén. Bicos e apertas, á fartura.